Ola, boa tarde, ou boa noite, ou, sei lá, feliz crepúsculo, señoras e señores. Quero agradecer que da ampla oferta de lecer cultural que ten hoxe o Concello de Ourense escollesen esta miña conferencia. E a decir, modesta non é, só que non é unha cousa espectacular. Antes de xa, quero dicir que se ao final deste seranciño, que espero que pase o mellor posible, alguén é merecedor de aplauso, eses van ser vostés, ou se me permiten chamar vos, por este acto de coraxe intelectual, este acto de valentía de presentarse voluntariamente nun evento convocado para ignorantes. E eu non lles quero ocultar que este outing pode prexudicalos a curto prazo. Eu que sei, disputando un posto de traballo, disputando non ser a persoa despedida no traballo ou un posto de saída nunha lista electoral, alguén pode denunciar como vamos levar a ese de número 3 se o vin o outro día no Principal de Shakespeare para ignorantes, como vamos levar un ignorante? Tes a certeza? Si, estaba eu ali. Pero aínda que é evidente que a curto prazo desprestixia asistir a un acto para ignorantes, só trae beneficios e benaventuranza a curto e a longo prazo, perdón, disculpe, a medio e a longo prazo, porque eu non utilizo unha definición calquera de ignorancia. Eu vou directamente ás fontes e uso a definición de Aristóteles, nin máis nin menos. É como di Aristóteles que é a ignorancia. A ignorancia é a falta de noticias ou información sobre un asunto concreto. É tan simple como isto. É algo que se pode resolver. Incluso hai algún epígono de Aristóteles que non sei agora se é Tomé de Aquino ou Ignacio de Loyola ou San Agustinho de Hipona, onde este fala da doxa ignorancia. Considera a ignorancia unha forma de higiene, unha limpeza mental que che permite prepararte para recibir a verdadeira sabiduría. Por iso están de noraboa. Eu quería... Moi ben, obrigadísimo. Prepárense para os momentos de verdadeiro entusiasmo intelectual que lles vai propiciar esta miña conferencia. Quero dicir que a verdade non son ambicioso, pero eu esperaba que en unha cidade como Ourense houvese máis ignorantes. Eu vexo lugares baldeiros. Pensaba, non sei, igual, por pouca información, que había máis ignorantes. Agora que pode tratarse do que eu chamo efeito Ferrol, porque cando eu digo esta conferencia miña en Ferrol, aluguei o mellor teatro da cidade, o Teatro Xofre, en previsión dunha grande afluencia de público, porque contaba con moitos ignorantes, ao ser Ferrol unha cidade de longa tradición militar. E cal non foi a miña sorpresa que comprobei que acudiron únicamente 177 ignorantes. Eu dixen, que extraño. Por estas caprichos da programación cultural galega, 15 días depois vin a conferencia en Narón, que é unha cidade ao pé de Ferrol, e ali, sorpréndanse, había 767 ignorantes no grande auditorio de Narón, todos de Ferrol. A explicación é que a aquelas persoas dáballes vergoña que os vixen na súa cidade entrar no Teatro de Shakespeare para ignorantes. Así que imagino que os ignorantes que faltan hoxe aquí, cando vayamos a Barbadás, aparecerán. Moi ben, mas xa non me quero estender neste exordio que se está prolongando demais e quero entrar no tema sobre o que quero corrixir esta noite, este sol porciño, a vosa ignorancia. E este tema é William Shakespeare. William Shakespeare, na miña opinión, é a persoa máis importante da historia da humanidade. Fago esta afirmación a risco de ofender a persoas que acreditan que Xesús de Nazaré ou Maomé da Meca ou Buda Siddhartha son máis importantes que Shakespeare, máis o autor inglés sobrancea aos 3 heresiarcas citados porque Shakespeare,
coa súa obra dótanos de instrumentos para liberarnos da influencia del estrés, de Xesús, de Mahomet e de Buda. Por que teñen en común estes tres fundadores de religión? Pois varias cousas. Unha delas é que nos aseguran que depois desta nosa vida biolóxica ven unha vida virtual chea de graza ou de castigo, aínda que nunca consideraron oportuno darnos algunha proviña para confiar algo, non consideraron oportuno unha pequena demostración, que non lles custaría ningún traballo se fose así. E logo outra cousa en común que teñen é que afirman que a nosa vida está rodeada de instancias invisibles, de anxos e demonios que non podemos ver, mais que influen sobre nós e empurranos a actuar angélica ou demoníacamente. E dese modo, pois nós somos unha especie de marionetas desta luta entre o ben e o mal e non somos responsables de nada. Shakespeare nega a existencia deses seres invisibles e outorganos a nós a plena responsabilidade dos nosos actos, o que tamén nos dá unha terrible liberdade. Nós somos os únicos responsables dos nosos actos. Hai unha importante escola de psicólogos argentinos que afirman, tal vez para animar aos seus clientes, que son casi todos depresivos, afirman que todos levamos un heroi no noso interior. E é verdade, todos temos un heroi no noso interior, afirma o Shakespeare, mas temos tamén un traidor, un cobarde, un mercader, un visionario, un torturador e unha víctima. E a nós correspóndenos decidir a cal desas personaxes que habitan o noso labirinto moral, a cal delas lle concedemos o protagonismo na obra de teatro que é a nosa vida. Que é, na miña opinión, a mellor comedia de William Shakespeare, As You Like It, que se pode traducir como vos queirades. Non quero decir que se traduce así, como vos que As You Like It, como vos queirades, non é que podades poñer o título que vos dé a gana, como é frecuente en algúns directores modernos. Pois, nesa obra, no acto cuarto, escena terceira, o misántropo Jacques di unha frase que mesmo vostedes coñeceredes pois por algunha serie da televisión ou unha publicidade, e a frase van a recoñecer inmediatamente é que di: o mundo enteiro é un escenario. E os homes e mulleres comediantes que teñen marcada a súa entrada e a súa saída. E no breve lapso que se nos concede sobre este escenario que é o planeta Terra, temos tempo apenas para realizar xa está aquí unha sorpresa que lles tiña preparados, que estaba a piques de ser unha sorpresa para min pola tardanza, o retraso. Hola, que tal? Perdón polo retraso, é que viñamos por un atallo e... ou van a comernos os lobos. Non se preocupen, o público de Ourense está afeito a esperar. Eles son os actores, a carne do teatro, que van representar uns pequenos sketches que eu seleccionei e que pactamos por fax. Eles son a Compañía Nacional de Teatro Clásico Mofa e Beza. Imagino que son... Imagino que son apenas dous dos membros da compañía, o resto dos actores e actrices estarán preparándose para a demostración. Somos dous, nada máis, Como dous? Dous, Mofa e Beza, dous. En total? Sí. Que nós somos unha compañía de dous. No escenario podemos estar dous, un ou ningún. Pero máis de dous non. Entón, dous. Dous. Cifra final. De momento... Isto non é un obstáculo, porque dous actores, se foren vos, poden representar todo o repertorio clásico do teatro universal. E se son maus, ainda sobra algún deles. Ben, segundo pactamos por fax, imos comenzar con un sketch didáctico titulado Unha fantasía isabelina. Por que Isabelina? Porque o teatro de Shakespeare da súa época chamase Isabelino porque na altura a raíña de Inglaterra chamábase Isabel. E dai
A de agora tamén se chama Isabel, pero esta é Isabel II, Elizabeth II, e aquela era Elizabeth I, primeira. Chámase, por tanto, Teatro Isabelino ou Elizabethiano, ainda que eu creo que é máis correcto chamarlle Isabelino. Perdón, é que nós non estamos preparados aínda para facer a cortesía isabelina. Por que? Porque ao chegar tarde non nos deu tempo de colocar aquí, temos que facer aquí instalar unha... O decorado? Non é propiamente un decorado, non, é unha cousa, nós chamámoslle o dispositivo escénico. O dispositivo escénico, non? Que importante é coñecer o argot profesional dos actores. Agora sí, podemos coller os nosos cadernos e apuntar o primeiro concepto de interés: dispositivo escénico. E canto tempo, máis ou menos, vos pode levar montar o dispositivo escénico? Non sei. 10 minutos. Que? Onde vas ti con 10 minutos? Que va, home, non, iso en 5 minutos, 6 minutos, como moito. Moi ben, pois eu vou aproveitar o tempo para facer deste problema virtude e vou dar unha breve bibliografía por se alguén ao sair do noso acto quere ampliar os seus coñecementos sobre o bardo de Stratford, se non molesta. A nós non, non sei... Moi ben, entón anoten, por favor. Vamos comenzar con dous títulos básicos, canónicos da crítica sobre o noso autor no século pasado. Shakespeare, o noso contemporáneo, de Jean Cot, de Petarsky e Dieter Norsk, Cracovia, 1959. A invención do humano, de Harold Bloom, eu teño en portugués. Século 30, editora São Paulo, 1999. Erva para amar, erva para morrer, a farmacopeia naturista en Romeo e Xulieta, de Octavi Mas. Asirio e Albín, Coimbra, ano 2004. Morcelas, chourizos, arrabullos, fillós de sangue e androias na traxedia romana, ou o canibalismo en Titus Andrónicus, de Álvaro Cunqueiro. Editorial Integral, Madrid, 1981. Al blanc, al negre i al vermell, esto está en catalán. Al blanc, al negre i al vermell, a la tragèdia escocesa, de Coco Chanel, Camp de l'Arpa, Barcelona, 1973. Il passaggio del Veneto alle opera visionaria del stile italiano, de Rocco Signomi, e Mondadori, Milano, 1945, está esgotadísima. Eu teño o único exemplar que se conserva. L'arte de envenenar, de varios autores. La Voz de Galicia, A Coruña, ano 2009. Corrupción, contrabando, prostituizón e outros negocios ilícitos nos dramas históricos, de Ramón López Suevos, Editorial Rial, Madrid, 1973. Era Shakespeare de Rivadavia algunhas evidencias. Perdón. Era Shakespeare de Rivadavia algunhas evidencias, de Aníbal Otero, ano 2004, edita Concello de Rivadavia. A botánica shakespeariana no ramo de flores da raíña Isabel II, esta é de agora, Elizabeth II, non? Da raíña Isabel II na reinauguración do novo teatro de New Globe, de Jaime Peñafiel, separata da revista Ola, Madrid, 1981. Eran ou non eran cooperativistas os clans dinamarqueses no tempo do rei Hamlet o Vello, de Avelino Pousa Antelo, edicións do Castro, Sada, 1978. Travestis, maricas, bujarras, enculados, manfloritas, soplapollas y chaperos en la literatura inglesa, de Camilo José Cela. Papeles de Iria Flavia, edición póstuma das Viúvas, Padrón, ano 2002. Podía continuar, mas teño unha lista máis prolongada. Quería únicamente sinalar unha obra moi interesante, que é o turismo sexual nas comedias de ambiente mediterráneo, do que son autor, e edita Tour Galicia, e apresentaremoslo a semana próxima na librería Tasco. Mais
Vimos de saber que xa están preparados os actores e iso é algo que non acontece con frecuencia, así que imos a aproveitalo. Por tanto, señoras e señores, o teatro isabelino era así. Todo está en Shakespeare. Todo está en Shakespeare. Todo en William Shakespeare. Todo está en Shakespeare. Todo está en Shakespeare. Todo en William Shakespeare. Otelo, Hamlet, Romeo e Julieta, Macbeth, o mercader de Venecia, o soño dunha noite de verán. Xalala, la, Ricardo II, Ricardo III, Enrique IV, Tito Andrónico, Rey Lear, las alegres casadas de Winston. Xalala, Julio César, Antonio Cleopatra, Tiberio, Coriolan, Condovaldo, Hermofranada, noite de Epifanía. Sí, está Xalala, basta! O teatro isabelino non era así. E o dispositivo escénico que era iso? Sí. E vos que pretendiades? Declamar a nómina completa de toda a lista das obras completas de William Shakespeare? Sí. Pero vos non recibestes un fax que vos mandei? O qué? Sí. Léstelo. Sí, claro. Isto permítenos falar do epígrafe da conferencia. Para ignorantes. Hai moita xente que enganadamente cree que a ignorancia é falta de intelixencia, mas xa dixemos ao principio por Aristóteles que non é nada así, que é a falta de noticias sobre un asunto concreto. Por tanto, é unha maneira de non saber, mas existen outras maneiras de non saber e imos coñecelas mediante un sinxelo exercicio. A ver, ti. Quen eu? Non, ti. Ah, tú. Que poderías decirnos da obra de William Shakespeare Os dous fidalgos de Verona? Eu nada, Perfecto. Agora tú. Quen eu? Sí, tú. Que opinas da obra de William Shakespeare Os dous fidalgos de Verona? Moi bonita. E onde a situarías no panorama teatral do autor? Pois a situaría en Verona, en Italia, non? Non quero dicir, como a situarías dentro do panorama dramatúrxico, concretamente no comediográfico, disculpen. Como a situaría? Pois eu situaría ben, non? Moi ben, vai. Das primeiras, se non a primeira. Para min, para min. E para ti cal é a mellor personaxe da obra? Para ti? Para min? Sí, para representar ela tú. É que hai varias. Calquera dos dous fidalgos, os dous son moi bons. Se tal o máis alto, non? Se hai un máis alto que o outro, sí. Parece que hai moito tempo que non a lés. Esa lina eu cando estaba comezando os meus estudos na Escola de Arte Dramático. Entón imagino que a lerías en inglés. Non, en versión original, en italiano. Pero, a pesar do tempo que pasou, podías facer un breve resumo sucinto en poucas palabras sobre a fábula ou o asunto do que trata a obra Os dous fidalgos de Verona para que o público, de alguma maneira, fique a saber cal é o tema principal? É que un resumo breve e sucinto, aínda por riba, con poucas palabras, é difícil. Pero podes intentar. Vamos, alá. Pero vamos. Ben, este é o
típico argumento de William Shakespeare, non? Todo moi enguedellado, parece que vai pasar algo, logo non pasa, e despois chega por ali un que lle di a outro non sei que resulta que non é certo, non? É así toda a obra. É suficiente. Eu creo que sí. Que diferencia achamos entre estes dous individuos? Este aquí é un ignorante. Non sabe, sabe que non sabe e confésao abertamente. Está, por tanto, preparado para receber o verdadeiro coñecemento. Este outro non é un ignorante, todo o contrario. Este outro é un necio. Tampouco sabe, mais tenta disimular esta carencia con unha complicada maraña de argumentos confusos, sofismas e disculpas con los que, como digo, tenta disimular esa carencia. Por tanto, é moi importante diferenciar nescencia de ignorancia. Ser un necio non representa un obstáculo importante na actualidade. Hai moitos necios que andan polo mundo dando conferencias ou que ostentan cátedras universitarias ou dan consellos sobre economía na televisión ou falan de política na radio. Son, por tanto, os necios un poderoso lobby, un influinte grupo de presión, mas William Shakespeare non escribía para necios porque, como acabamos de comprobar, o necio é impenetrable ao coñecemento. Xa podes facer todos os esforzos que non vas lograr nada. Ni mallando nela, prenda. É como lavar un porco, molesto, perde o tempo. Efectivamente, tampouco escribía Shakespeare para sabios, porque cos sabios dun país non se pode encher un teatro tan coqueto como este. Por tanto, Shakespeare escribía para ignorantes como vos. Imaginai conmigo aquel público ignorante que en 1605 enchía o teatro do Globo e que a súa maneira eran quen de desfrutar ou de entender, a súa maneira, digo, obras como, que sei eu, Troilo e Cresida ou Timón de Atenas, que son herméticas ou polo menos teñen difícil interpretación na actualidade para expertos como son eu, por exemplo. Aquel público ignorante pois eran mariñeiros, estibadores, peixeiras, contrabandistas, traficantes de escravos. Moitas veces os propios escravos infelices tamén eran obrigados a asistir ao teatro, lancheiros do Támesis, aguadeiros, vendedoras de verdura, aparca cabalos, apaña bostas, soldados. Aquel público ignorante procuraba ver no palco escénico representado o que busca ver representado o público de todo tempo e condición, que son os actos obscenos do sexo e da morte. As escenas sexuais na época de Shakespeare estaban estorbadas pola estricta moral puritana dominante e por iso en calquera gravura da época podemos ver como no fondo do escenario hai unha cortina atrás da cual se denotan ou suxiren os actos sexuais. En compensación, os actos de violencia verifícanse nun lugar privilexiado na boca da escena e as compañías non reparan en gastos para ter efectos impactantes como, que sei eu, unha vexiga de porco chea de sangue de boi que ao picala coa espada xiringaba os rostros atónitos dos espectadores da primeira fila. Que bo iso, a vexiga de boi. Efectivamente, Shakespeare sabía o que quería o seu público e non dubidaba en darllo. Ademais, Shakespeare era un connoisseur, un especialista, por eso na súa obra topamos ata 77 maneiras diferentes de matar e de morrer, claro, porque o acto da morte violenta precisa cando menos a dous actantes, o matante e o morrente. É como unha coreografía, unha danza chea de significados ocultos que só se manifestan cando son representados nun palco escénico ante un público ávido de coñecementos. E por iso, Mofa e Befa deitan nova luz sobre os escuros crimes de William Shakespeare. Xulio César, caudillo de Roma, o magnicidio por antonomasia. Yes!
que serviu de modelo a todos os magnicidios posteriores. De Kennedy a Carrero Blanco. Oh, Brutus, my son! Este crime é especialista conmovedor por tratarse o matador dun home de confianza de Xulio César, Caio Bruto, casi un fillo para ele. My son! Pasemos agora ao asasino cego. Sí, ese home, Otelo, cegado polos ciúmes. Un monstro de ollos verdes que se alimenta de sí propio. Oh, darling! Yes, baby. The was a killer. And I have a key to your life. Oh, decent demon, my sweet love. Como poden observar, neste crime o principal cúmplice da morte é o amor. E pasamos agora a un asesinato que está en polémica. Trátase da morte de Polonio na traxedia de Hamlet. Segundo algúns especialistas, trátase dunha morte accidental, dun azar infeliz. Mas eu afirmo que a causa da morte é unha profunda paixón, a caprichosa arrogancia do príncipe Hamlet. TV or not TV? Que como tantos de nós non tolera que o axexen desde a parte de atrás dunha cortina. Oh, it's a mouse. Sentimentos de orgullo enfrontados, excitados pola ira, adquiren tintes tráxicos nas rúas de Verona. Un furioso Tebaldo mata dunha maneira quase desinteresada o irritante Mercucho, que é un bo amigo... Ei, entre vós. Aí é cando entra en escena o torpe Romeo, que ao ver o seu amigo Mercucho morto Mercucho. e dominado polo ardor, Mercucho. mata a Tebaldo. Fucking Tebaldo. Give me the knife. Take your knife. Okay. Oh my God. I'm so young. Dando así inicio ao tráxico dominó da tristísima historia de Romeo e Xulieta. Pasemos agora a unha morte que non ten como motivación unha paixón elevada. Cal é a causa que o provoca? Tan simple como a perda de paciencia. Oh, it's a pylon. O príncipe Cloten, comportándose como un turista de fin de semana no Courel, irrita ata tal punto ao labrego montañés que non lle deixa máis opción que... Você mata! Você mata! Você mata! Você mata! Você mata! Look this. No, you look this. Shit. Para seguir, a máis... Para continuar, a máis delicada e requintada morte por veneno da historia da literatura dramática. A morte do pai de Hamlet. Un rei vikingo descansa na súa tenda despois de celebrar a victoria nunha batalla. Está ebrio de licores, de praceres e de sangue. E aí é cando recebe no seu cuarto a visita do traidor, o seu propio irmão, que aproveita o sono real para deitar no seu conducto auditivo un veneno sutil.
Oh, for favor. Que extraordinaria metáfora. Cantas veces nos mata o que nos entra polas orellas. As palabras. E para rematar, last but not least, unha morte que a todo o mundo conmove, un crimen que desperta sentimentos unánimes de repulsa, o asesinato dun neno. A víctima é un principiño da Casa Real de... Coño, neno, collón. A víctima é un principiño da Casa Real de York que representa un obstáculo nas ambicións sucesorias de Ricardo de Gloucester, de Ricardo III, o tirano despótico, ruín, cruel, feo, corcovado, escoliótico, hidrocefálico e contrafeito. Isa chepas! Chepas! Fucking child, gonna tell you, man. Chepas! Chepas! What a loud, huh? Give my piruli, chepas! Do you want your pill, eh? Yes, give my piruli! Okay, take your fucking pill, eh? Give me... En honor... Honrando a verdade histórica, debemos decir que a historiografía descubriu e demostrou que Ricardo de Gloucester, Ricardo III, é completamente inocente deste crime que lle atribúe, este horrendo crime que lle atribúe William Shakespeare. Por que o fixo o autor de Stratford? Simplesmente para estender a sombra monstruosa do tirano. Esta licencia do xenio inglés vese completada brillantemente, na miña opinión, por esa aportación dos actores, ese atrezo magnífico, ese pirulí. Un obxecto que simboliza ao mesmo tempo a inocencia e o crime. Estas son as aportacións que os actores deben facer aos textos clásicos e non outras cousas que se ven por aí. E só por iso merecen o recoñecemento do público. Outras ocurrencias como, que sei eu, esganar a desdémona cunha fita de costura son cando menos discutibles. Ben, que teñen en común todos estes asasinatos que acabamos de ver, que proceden da área irracional do ser humano? Hoxe que celebramos o aniversario de Sigmund Freud, proceden do subconsciente, ou como se decía antes, das baixas paixóns. De que nos pode servir contemplar estes crimes no palco escénico a nós, cidadás e cidadáos do século XXI, que temos esas paixóns completamente abafadas pola camada da cultura e da civilización? En poucas palabras, de nada. Mas hai outros crimes na obra de Shakespeare que aínda poden ser interesantes para nós na actualidade, aínda poden ser aleccionadores, e son uns crimes executados por persoas que non coñecen de nada a vítima, ou no caso de coñecela non teñen nada persoal contra ela. Son crimes executados fríamente, científicamente, canónicamente, desapaixonadamente. Son os crimes executados polos asasinos profesionais, os sicarios. Este sí que pode ser interesante porque os asasinos shakespearianos poden servir como modelo para os pequenos empresarios na actualidade, e isto é porque os problemas aos que se enfrontaban moitas veces tiñan pequenas empresas tamén. Estes asasinos moitas veces unipersoais pois son problemas semellantes aos
aos do pequenos empresarios e pode servir como modelo. Por iso vamos mostrar só, para demostrarlo, dúas escenas, que son unha escena onde o pequeno empresario é contratado, a escena do contrato, e o final dun negocio, que é a escena feliz do pagamento onde recebe o premio polo traballo ben feito. Veremos, por tanto, o principio e o final dun bo negocio. A escena do contrato é extraída da obra ben ignorada de William Shakespeare, Pericles, príncipe de Tiro. A acción acontece en Antioquía, no salón do trono do Palacio Real de Antioquía. Ali vemos o rei Antíoco que espera a chegada de Tailar, un sicario francés ao seu servizo. Chamoume a túa majestade. Tailar, confiamos en ti. Odiamos ao príncipe de Tiro. E queremos que morra. Aquí está o puñal. E aquí está o ouro. Non che convén facer preguntas sobre o que ordeamos. Eu nunca pregunto nada, señor. É cousa feita? É cousa feita, señor. Pois vaite. Vaite, como vai a frecha lanzada polo arqueiro hábil, directo cara teu obxectivo. E non volvas ata non poder dicir: o príncipe de Tiro é morto. En canto de tiro se poña a tiro, o chollo está feito, señor. A ver, Tailar. Sí, claro, claro. E voilà, acabamos de ver a escena do contrato, encomendan un traballo. Agora pasaremos á escena do pagamento. Esta escena é extraída da traxedia escocesa de Macbeth. A acción, por tanto, acontece en Escocia, no salón do trono do castelo de Inverness. Ali vemos ao repugnante tirano Macbeth que espera o regreso dun sicario ao que encomendou a morte do seu antigo amigo Banquo. Señor, Ves coberto de sangue. é de Banquo. Millor que leves tú por afora, caíl por adentro. Rematáchelo. Deixeino a repousar nun foxo con 17 puñaladas na cabeza. A máis leve mortal. Agradezo, cho. E aí está o cliente dormindo feliz despois do ben que transcurriron os negocios. Acabamos de ver, por tanto, o comenzo e o final dun negocio. Ben, vou facer unha paréntese, non sei se repararon no traballado acento ourensano que usaron os actores para representar a traxedia escocesa. De alguna maneira, parece que os comediantes reivindican a actualidade de William Shakespeare como aludindo ás loitas intestinas na Deputación de Ourense. Eu, sinceramente, sí, non, mereceno todo. Eu debo confesar que ao principio desconfiei un pouco da súa cualidade, mas a medida que avanza a demostración estou máis satisfeito e creo que vos tamén estades. Ben, por si hai alguén que crea frívolo demais utilizar a obra do maior poeta da humanidade, de William Shakespeare, para falar de economía, direilles que en tal caso esa frivolidade non é miña, porque non é aí atrás. Porque hoxe en día ali mellor. As obras de Shakespeare son utilizadas nas mellores... Ali, sí. Ai... Como digo, son utilizadas nas principais facultades de económicas e empresariais do mundo, como, por pôr un exemplo, que polo que eu me guío, a Universidade de Carping en Kentucky. É verdade que nesas facultades abusan un pouco de obras como Hamlet, A Tempestade ou Enrique V, que na miña opinión son boas pois para falar de macroeconomía ou de
compañías transnacionais. Pero penso que para o pequeno empresario, sobre todo nesta época tan difícil, é moito máis aleccionadora e útil os exemplos que brinda o asasino profesional. Porque así como temos o primeiro e o último, está todo cheo de escenas a obra de Shakespeare para calquera necesidade que teña o empresario. E son tan aleccionadoras precisamente porque o éxito dos dous, do pequeno empresario actual e do asasino daquela, básase nos mesmos principios, que é no cuidado dos pormenores, dos detalles. É admirable como o asesino shakespeariano segue a súa víctima, familiarízase con ela, estuda os seus itinerarios diarios, elixe o lugar onde executar o traballo. Moitas veces executa o traballo en horario nocturno, pondo en perigo a súa conciliación familiar e os seus biorritmos. E despois, como desaparece discretamente sin reclamar gloria nin fama para él. E falando de discreción, que maravilla como conserva o anonimato do cliente, da persoa que lle encarga o crime. É que decir do instrumental, como cuidan o instrumental, con que mimo, co mesmo cariño que os actores cuidan o seu atrezo. Teñen a súa colección, teñen os frascos de veneno, os fulminantes, os demorados, as armas inciso punzantes como o espadín, o escalpelo, o puñal, a daga, o canivete, o sabre, o machete, por non falar da ampla panoplia de armas de fogo, a detonante bomba ou a modesta corda, non? Que serve para esganar sin que fiquen as pegadas datilares impresas nela. Pero, a pesar de todos estes cuidados e esta profesionalización das accións, o máis seleccionador da actividade dos asasinos profesionais consiste nun elemento de índole moral, que é o orgullo polo traballo ben feito. Esa é a chave para triunfar en calquera actividade, tender a sentirse orgulloso polo traballo ben feito. E é emocionante na traxedia escocesa como ese anónimo asasino di deille 20 puñaladas na cabeza. 17. Deille 17 puñaladas na cabeza, máis leve mortal. Isto ten unha explicación. Acontece que hai dúas edicións príncipe desta obra, a edición de 1606, que é a edición in cuarto, onde o número de puñaladas é de 20, mentres que na edición post-mortem de 1623, a edición in folio son 17 puñaladas. Sí, que nós traballamos sempre con folio. É verdade, os actores prefiren a cifra de 17, eu penso que é por tratarse dun número primo. Pero moitas veces todos estes cuidados e atencións resultan inúteis se non está preparado o empresario para unha reacción ante un imprevisto inesperado, que son os peores porque non contas con eles. Pois ben, hai unha escena de Shakespeare que se usa nas facultades de economías que nos preparan ou nos alertan contra precisamente os perigos de non estar preparados para un inconveniente inesperado, que non sei se os actores xa está preparado a escena sobre os imprevistos inesperados. Non sei que quere. O de imprevistos inesperados, que é a escena do Ricardo III, acto segundo, escena terceira, está preparada. Esa é a escena de Clarence, é a escena de que Clarence preso na Torre de Londres. Esa é a da Torre. Sí. Ajá. Está? Sí. Pero preparada como para facela agora? Claro, sí, está, esa está. Moi ben, pois daquela imos ver a escena, anoten todo o que lles chama a atención e vamos ver se detectan cal é o momento onde aparece o imprevisto inesperado e como os pequenos empresarios do crime saben reaccionar. A acción acontece na Torre de Londres. É de noite. Na cela na que Clarence, o irmão de Ricardo de Gloucester, de Ricardo III, pena e dorme inocentemente cando dous asasinos entran na súa cela. Never a penny of
money. Que? Espetarémolo en canto dorme, ou? Non, que anda a dicir que foi a traizón, cando acorde. Cando acorde. Se non vai acordar até o día do xuízo final. Pois aí, e se daquela nos acusa de apuñalalo mentres dormía, que? Xuízo final. O eco desa palabra fai nascer en min unha especie de remordimento. Xuízo final. Que? Tes medo, De matalo non, que temos o papel legal. Mas de ir pro inferno por telo matado, sí, que para iso non hai papel que nos defenda. Pois antes víaseche máis decidido. Estou, non é? Ajá. A deixalo vivo. Pois eu vou onda Duque e conto-llo todo, A mí non me... Agarda. Xa verás como este meu humor compasivo logo muda. Dura o que tardas en contar até 20. Pois veña logo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 5, 6, 13, 11, 10, 14, 20. Que? Xa vas mellor agora? Teño algúns escrúpulos de concencia aínda. Cósteos, seña, cósteos. Tú pensa na recompensa cando a cousa tea feita. Sí, que morra! Seña! Esquecer a recompensa. E onde vai agora a túa conciencia, Está na bolsa do Duque de Gloucester. Daquela cando o Duque abra a bolsa para nos dar o premio, vai sair a túa conciencia voando por aí adiante. Que ten, deixa ir. Ninguén a vai querer na súa casa. E se che ven de volta outra vez, que? Non quero nada con ela. A conciencia fai dun home un cobarde. Non pode un roubar sin que o acuse. Non pode un facer un xuramento sen que yo recorde. Non pode un deitarse coa muller do viciño sen que ande a conciencia o asexo. É un espírito vergoñento e tímido que se amotina no corazón dos homes. Non serve máis que de atranco. Unha vez fíxome reintegrar unha bolsa de ouro que atopara por acaso. A conciencia arruína que na posee. E prohibironlle a entrada en vilas e cidades por ser cousa perigosa. Así que, se un quere vivir ben, ha de confiar en sí propio e vivir sen conciencia. E tes facéndome cósegas para persuadirme de non matalo. Encerra ese demo no fondo da túa mente. Non lle fagas caso. Sí. Estáse a insinuar contigo para excitar a túa piedade. Toma. Vaite, fora, porca puta! Non vas poder comigo, eu son un home forte. Aí. Falas como un homazo que sabe respeitar a súa reputación. Toma. Sí, veña, manso porco, a callada, facemos algo pola vida. Veña, tú arréalle na cabeza co puño do puñal e despois afogarémoslo no pipote de viño tinto que está no cuarto do lado. Excelente idea, sí! Imos facer unha sopa con él. Sí, sopa de cabalo cansado. ¡Que bo do cabalo! Silencio, que acorda. Mételle. Sí, digo, non. Clarence acorda, ignorante da súa delicada situación. E como ainda conserva a fachenda de ser un príncipe real de Inglaterra, chama ao guarda, que xa non está, despoticamente. Guarda, tráeme de seguida unha xerra de viño tinto. Daqui a pouco hasta fartar de viño, milord. Aquela frase procedente da escuridade acorda completamente a Clarence que ao ver aquelas dúas sombras sinistras esgueirándose subrepticiamente pola penumbra da cela, diríxese dos dous a aquel que parece comandar a operación. Sí. A túa voz é de trono, mas os teus ollares son humildes. A miña voz agora é a do rei, milord. Os meus ollares son propios.
Aquí Clarence exhibe todas as súas cualidades para a diplomacia, ofrécelle negociación, promételle unha recompensa económica, diñeiro, ofrécelles discreción, promételles alianzas políticas no futuro, e cando todos estes recursos se revelan inúteis, Clarence recorre ao que popularmente se chama o as na manga e invoca o nome do seu irmão Ricardo. Ide ao pé do meu irmão, que lá vos dar o dobre do que vos ofereceu o que encomendou a miña morte. Pero se foi o vosso irmán que nos mandou vir aquí. Esta noticia xea o corazón de Clarence, que ao verse nunha situación tan delicada recorre á forma máis infame da negociación, a súplica humillante. Para isto, Clarence diríxese dos dous asasinos ao que parece máis vulnerável ao sentimento da piedade. Quen eu? Home, non. Amigo, albisco algo de piedade nos teus ollos. Se o seu brillo non me engana, compadécete de min e ponte do meu lado, un príncipe mendigo que suplica a piedade dos mendigos. Se tu foses como son eu, fillo dun rei, que se ve privado temporalmente da súa liberdade como eu estou agora, e vises que cara a ti viñan dous asasinos da túa fasquía, como tú non rogarías pola túa vida? Como tú non suplicarías se te vises como eu me vexo? Mira atrás de ti, milord! Efectivamente, outro asasino circunvala a víctima para... Toma esta. Esta outra. Esta. Sí. Se non che abonda, agora fogareite no pipote de Malvasía que está aquí dentro. Hola, yo. Oh, que crime tan sanguento, que desesperadamente executado, que empuidera como Pilatos lava as mans deste o máis horroroso dos asasinatos. Tú que faz que non botas unha man? Polo ceo que o duque vai saber o cagado que estiveche nesta ocasión, home. Mellor sería que soubese que salvei o seu irmán. Toma, eleva ti a recompensa. Te repete isto que che digo. Lamento profundamente que o señor teña afinado. Pois eu non. Vaite, vai todo, que es ben cobarde. Ben, e agora terá que buscar un buraco para agochar o corpo na espera do que o duque dispoña para o funeral. As for the shot, whatever it is, we're never a penny of money. We never a penny of money. Unha frase que procede dunha cantiga popular que Shakespeare utilizou en moitos dos seus dramas históricos e que poderíamos traducir libremente como sen un pataco no peto. O que nos dá, with never a penny of money, o que nos dá unha idea da importancia que o autor, o bardo de Stratford, lle concedía ás motivacións económicas dos seus personaxes. Ben, xa vimos cal era, todos se decataron, cal era o inconveniente inesperado, algo que lles impedía facer ben o traballo, o negocio, era a propia conciencia, que ter conciencia é unha grande dificultade para os negocios. Hoxe en día os mellores empresarios pois non teñen ese problema porque carecen completamente dela. Mais para lograr este estado óptimo da actualidade foi necesario que hai 410 anos William Shakespeare con esta escena nos alarmase sobre os perigos da conciencia para os negocios.
Como tema secundario podemos tamén valorar a elocuencia, a capacidade de negociación. Admiramos a Clarence defendendo o seu principal capital, a propia vida, vimos como coa súa elocuencia foi capaz, sin quase nada que ofrecer a cambio, foi capaz de convencer a un dos dous asasinos, que é exactamente o 50% do mercado. Non está nada mal, o que nos indica que se Clarence non fose un príncipe real de Inglaterra, sería un magnífico viaxante de comercio, que sería o de que? De lencería femenina, por exemplo. Quero advertir que hai algúns economistas, algunhas facultades que non admiten esta escena que acabamos de ver como útil, como exemplarizante no aspecto das dificultades empresariais, porque a tachan ou chatan de inverosímil. Din, é moi difícil de creer que un membro da familia real se vexa nunha situación tan desesperada e tan falto de apoios como para acabar na cadea. Mais, sí, realmente é un argumento ridículo porque a historia e a literatura dramática fornécenos dunhas cheas de exemplos onde alguén que ten de todo, prosperidade, felicidade, perde o todo polos erros que comete. É por iso que, para evitar ser protagonistas dunha desas historias, convennos coñecelas a fondo. Para iso, imos botar man dunha das obras de Shakespeare mellores e tamén mellor ignoradas. É Cimbelino, unha obra escrita na época de maturidade do autor. Que acontece en Cimbelino? Póstumo Leonato, un cabaleiro, casa en segredo con Imoxenia, a filla do rei Cimbelino de Bretaña. Cando o rei sabe a noticia, monta en cólera e manda a Póstumo Leonato pro exilio. Na tenra despedida, os namorados, Imoxenia e Póstumo, trocan prendas de amor para se daren garantías. Póstumo ofrece un fabuloso brazalete e a princesa Imoxenia corresponde o inxusto prezo cun extraordinario diamante engarzado nun anel. E alá marcha Póstumo pro exilio. Chega a Roma, onde é recibido por Filario, un nobre romano que fora amigo do pai de Póstumo cando era vivo. Filario convida a Póstumo Leonato para o seu salón social e ali tópanse un español, un francés, un holandés, o noso bretón e un cabaleiro italiano chamado Iachimo. Os cabaleiros envólvense nunha vacua discusión sobre os méritos e virtudes das mulleres. Póstumo Leonato, inflamado pola ausencia da súa amada Imoxenia, canta as súas alabanzas. E aí é que é obxeto dun sorprendente, dun atrevido desafío. Pois eu sosteño, coa garantía do meu sangue, se for preciso, que a miña é a máis fermosa, a máis discreta, a máis recatada, máis retraída e reservada, e menos vulnerable á seducción que calquera outra dama que poidera haber en calquera dos vosos respectivos países. Non debías darlle vantaxe a ese extremo sobre as nosas damas de Italia. Se alguén me provocar, non alteraría no máis mínimo a miña opinión. Se dixeses, facendo unha comparanza equilibrada, que ela é tan encantadora e bela como as nosas, esa louvanza ainda teria sido demasiado boa para unha bretona, como se dice? Eloxeina no grao que a estimo. Un cortesán experto podería tratar de aproveitarse dese ben tan prezado, así como non faltará un ladrón astuto o que se lle poda antollar ese diamante. Non hai en toda Italia un cortesán dabondo convincente como para asediar a honra da miña señora. E ainda que non dubido de que aquí tendes unha boa reserva de ladrón. Aquí Filario recrimina a Póstumo Leonato
Non temo polo meu diamante. Con 5 veces menos conversa que a que estamos mantendo ti e máis eu, tomaría a fortaleza da túa encantadora dama. Aposto a metade da miña fortuna que consigo que quero. A tua empresa é arriscada. E non dubido que poderías ter máis castigo do que pensas. Que dis? 10.000 ducados contra esa pedra preciosa que vale algo máis, se non me engano. Non, o diamante non. É unha prenda dela. Hai medo, Bretaña? Medo de que? Eu apostoche cartos contra cartos. 10.000 dos meus ducados contra 10.000 dos teus. Medo que leve as dúas cousas, a dama e o diamante. Medo, medo! Pero que dis, medo. Veña, vai pois o diamante. E outros 20.000 ducados contra 20.000 dos teus. É toda a miña fortuna. Ah, contra toda a miña. Trato feito, recoméndame como amigo teu nunha carta para que me poda chegar a ela. Iso queres? Acepto. No próximo encontro serás informado sobre esa honra que crees tan ben guardada. Se fracasas, responderás coa túa espada pola túa ruín opinión e pola tentación contra a súa castidade. Ci vediamo? Sí. Alaba. E alá vai Iáquimo a Bretaña. Chega ao pé de Imoxenia que está ansiosa de ter novas do seu amado póstumo Leonato. E o informe que lle presenta o seductor italiano non pode ser máis descorazonador, porque lle di literalmente que póstumo gasta todo o diñeiro que ela lle manda coas putas romanas. Isto provoca o pranto de Imoxenia e Iáquimo dille: unha princesa de Bretaña non chora, unha princesa de Bretaña víngase. E eu, di ela entre lágrimas, como me podería vingar? Facendo o mesmo que fai el, deitándote con alguén. E eu oferézome como un instrumento volontieri da túa vinganza. Aí, ao saber as intencións de Iáquimo, deixa de chorar Imoxenia e chama a guarda, e admiramos a rapidez de reflexos de Iáquimo cando lle di: non chames a ninguén, Imoxenia, estaba apenas probándote. Quería saber se eras digna do grande amor e fidelidade que che guarda en Roma o meu bo amigo póstumo Leonato. Con esta astucia conseguiu safar naquel momento, mas aquela noite, para cumprir o seu plan de penetrar na alcoba íntima de Imoxenia, Iáquimo teve que recorrer a un enxeñoso ardil. Os grilos cantan e os sentidos fatigados reparan as súas forzas no descanso do sono. Imoxenia. Imoxenia, que tamén adornas esta cama co teu corpo fresco lirio, máis branco que as sedas do teu leito. Se puidese tocarte un beixo, apenas un beixo nos rubíes impares dos teus lábios. O seu alento que perfuma así o ar da estanza. A chama do candeeiro inclínase para ela e quere penetrar a través das pálpebras para contemplar as luces interiores dos seus olhos. Non! Traballar! Teño que facer inventario de quanto hai na estanza, tomar nota de tutto. Tal e tal pintura. Allí hai unha fiestra. Aquí hai unha mesa. A lareira. Que esquifo. Os detalles do seu leito. Os tapices. Belísimo. Figuriñas do teito
Isto, aquilo e o demais aló, sí. E agora, uns apontamentos do natural do seu corpo para dar máis verosimilitude ao meu relato. Sí. Vou levar este rico bracelete. Este falso testemunho será dabondo para tolear o seu homo. E agora, algo máis íntimo. Madonna! Oh, che lunar, che lunar! Se potesse toccarlo, sì, sì. Ah! Ah! Andate lixeiros, dragóns da noite, para que a aurora poida abrir os ollos do corvo. Madonna, non vedo niente. Andade lixeiros, dragóns da noite, para que a aurora poda abrir os ollos do corvo. Que significa esta frase? Pois que se fai de día. Do mesmo modo que os grilos cantan e os sentidos fatigados reparan as súas forzas no descanso do sono, significa que é de noite. Esta era a maneira de facer a iluminación no teatro isabelino, porque mesmo persoas como vós poden imaginar que naquela altura non existía a electricidade e por iso as obras verificábanse a plena luz do día, normalmente a meia tarde, que en Inglaterra son as 3 da tarde, facíanse a plena luz por varios motivos, pero sobre todo para evitar violencia, crimes ou actos de violencia sexual entre os espectadores. Entón, a información para saber se a acción pasaba de día ou de noite, nun interior iluminado ou ás escuras, dábanse precisamente no texto. É o que se chama iluminación verbal. Do mesmo xeito, existía tamén a escenografía verbal, que tivemos un exemplo. Aquí no escenario prácticamente baldeiro había baldaquinos, tapices, xanelas. Esta técnica da escenografía verbal permitía ter poucas cousas en escena, así facilitaba os cambios de escenografía e contribuía á fluidez do relato dramático. Pero imos deixarnos de teoría e saibamos o que acontece cando regresa a Roma o inmoral Iáquimo. Come va, Fiario? Buonanotte a tutti quanti. Oh, scusi. Postumo, veramente, a tua mujer é unha das máis fermosas que coñecín na miña vida. Auguri. Se demostras dunha maneira evidente que probache o seu leito. Aquí terás o diamante e a miña man. Se é de outro xeito, vai preparando a túa espada para responder pola túa indigna opinión. As miñas probas teñen tal fisonomía de verdade que en cuanto as expoña estarás obrigado a aceptalas. Este tamén o meu juramento. Mellor expón as probas. En primeiro lugar, o seu cuarto de dormir, que non dormí nada toda a noite, mas pagou a pena o sacrificio, está coberto de tapices de seda e prata. Nun deles vese a soberba Cleopatra que vai ao encontro do seu romano e vese o Nilo a rebordar, non sei se de barcas ou de orgullo, unha obra mestra tan ben feita que me deixou maravillado. Pregúntome como unha obra pode chegar a tal ponto de verdade que nin a vida mesma é tan real. É famosa, e tú poideches ouvir falar dela, a min ou a outro calquera. A min? A lareira cae do lado sul, según entras a cuesta man. E ten unha estatua da casta Diana bañándose nua. Esa é unha obra de arte moi eloxiada, tamén poideches ouvir falar dela. O teito da estanza está decorado con querubíns dourados. Vicino a la lareira tamén hai unha pequena estatuiña de prata que representa a un cupido cego sosténdose delicadamente sobre un só pé.
E esas son as probas que traes contra a honra da miña señora. Concedamos que viche todo iso. Louvemos a túa feliz memoria. Mais a simple descripción dunha alcoba non abonda para gañar unha resposta tan forte. É vero, é vero. Ponte pálido, se é que podes. Con permeso vou mostrar questa gioia, bella. Hei de xuntala co diamante que acabo de gañar. Júpiter, déixame vela. O bracelete que eu te regalara. O mesmo. E agradezo a túa muller. Ainda estou a ver, tirando do seu brazo, a delicadeza do seu xesto non fixo máis que encarecer o agasallo. E colocoumo, mentres dicía que lle tiña grande estima no pasado. Toma, xúntalle tamén a pedra deste anel. Os xuramentos das mulleres non as ligan a que nos recebe delas. Mais do que elas están ligadas ás súas virtudes, que é nada, menos que nada, cero, non existe. ¡Ja! Falsa. Falsa. Por riba de toda medida, falsa! Aquí topámonos ante un tema moi interesante que é o tema da proba falsa ou da prenda roubada. Este tema é fundamental en obras como Otelo. No caso de Otelo, a prenda roubada é un pano íntimo de Desdémona que lle tiña agasallado Otelo e que cando a dama nota a súa perda desencadea desta maneira os ciúmes de Otelo e con eles a maquinaria da traxedia. Sendo Filario un grande coñecedor deste tema clásico, tenta axudar ao seu amigo póstumo Leonato alertando da astucia de Iáquimo e suxerindo que tal vez o bracelete foi roubado por unha criada de Imoxenia, que fora subornada por Iáquimo para tal fin. Ma cosa dice Filario, per Júpiter? Do seu brazo foi direto para a miña man. Non moe, señor. Xura? Xura por Xúpiter. Non, é certo. As súas criadas son mulleres honestas que fixeron todo a xuramento de fidelidade. Subornadas eras para roubar por un estranxeiro. Nunca! Non! Iáquimo gozouna. Ese bracelete é a proba de recoñecemento da súa incontinencia. Ah! A que prezo tan alto pagou o título de puta! Toma! Apaña o teu salario e que todos os demos do inferno se repartan entre tú e ela. Filario ainda tenta convencer a póstumo Leonato de que non pode fiarse dun informe do seu rival. Non hai máis que falar, Filario! Estiveron a chapuzar un no outro toda a noite. Teño as probas para a túa satisfacción. Oh, non. Sí. Baixo o seu peito, como é bueno palpalo, ten un lunar orgulloso do sitio delicadísimo que ocupa. Pola miña vida piqueino e cando me afartei de llovicar, abreuseme outra vez o apetite e tiven que volver a comer. Lembrarás aquela manchiña negra que ten ali, non? Sí. E esa confirma outra mancha que abondaría para encher o inferno todo, aínda que eu fose a única cosa que ali houber. Podo contar máis. Forra as túas aritméticas. Podo jurar per la Madonna. Non xures! Se xuras que non o fixeches, mentes! Se negas que me fixeches cornudo, mátote! Non negarei nada! Por que non o terei aquí agora mesmo? Para escuartexar a membra!
E díralo e fago yo. No palacio, diante do pai. Vou montar unha. Ben, e ata aquí... Ata aquí a peripecia de... Non merezo tanto. Ben, ata aquí a peripecia de póstumo leonato da obra Cimbelino, que estudase nas facultades económicas co nome de Os 7 erros que debe evitar o empresario. Cales son os termos da analoxía? Un empresario en dificultades, póstumo no exilio, chega a un mercado que descoñece, Roma. Ali enfróntase a un rival do que descoñece o seu verdadeiro potencial. Iáquimo, déixase arrastrar por un quecemento artificioso do mercado, unha discusión que se resolve en aposta, e pon en xogo valores que ningún empresario debe sacar ao mercado, aquí simbolizados polos pactos de lealdade que el tiña coa súa esposa Imoxenia. Por si todo isto non chegaba, entrega ao seu rival un instrumento, a carta, que lle permite a aquel penetrar nun mercado que até ese momento el, póstumo, monopolizaba. Por si todo isto non fose suficiente, admite como un informe válido o informe que presenta o seu inimigo. Deste modo, póstumo ten unha visión alucinada do mercado o que lle... Ai, compañeiro, logo non haberá maneira de que o home exista sen que a muller faga metade do traballo. Somos todos bastardos. E aquel home venerable a quen chamei papá, quen sabe onde estaba cando me fixeron a min? A min faríame de contrabando calqueira ferreiro que pasou por ali coa súa ferramenta, chácala, chácala, chácala. E iso que a miña nai parecía a Diana dos seus tempos, como a miña señora parecía o modelo destes. ¡Ah! ¡Ah! ¡Venganza! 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 A min puxome restriccións nos meus praceres legítimos. E rogábame que me temperase. Oh, eran tan rosas as cores do seu pudor que a súa simple visión abondaría para amolecer o mesmísimo Saturno. E eu xulguei na casta como a neve que o sol non toca nunca. Todos nos demos do inferno. E agora? E agora? E agora que é? Agora ese Iáquimo amareleito. Nunha hora. Que digo unha hora? O chegar, sen unha palabra, como un porco bravo farto de landras, como un porco xermánico bruou Riegenstein e montouna sen oposición, sen ver que era tivese fechado iso que tiña que ter fechada, Imoxenia, Imoxenia. Ai, ai, se eu poidese arrincar todo canto de muller hai en min. Porque non hai inclinación ao vicio no home, afirmo, que non lle veña da muller. Dicir mentiras ven da muller. A cobiza é cousa delas. A envexa é delas.
A luxuria e os pensamentos podres son delas. Desdéns, lilainas, trastornos, mudanzas. Non hai mal que o home non saiba. E aínda aqueles que apenas coñece o inferno que non se deban en parte ou en todo a muller, que eu penso que máis ben en todo. Pero se mesmo no vicio elas non son constantes, que están sempre mudando un vicio que ten un minuto de vida por outro que non é mitad de vello. Vou escrever contra elas, vou las desprezar, vou maldecelas. Non hai mellor xeito de odialas que pregar para que teñan o que queren. Que significa esta frase? Hai 407 anos que se estreou Cimbelino e aínda continúa en polémica. Eu opino que é unha frase vaciada de sentido, produto dunha mente rota pola dor. Observen este monumento á autodestrucción humana. Contemplen esa epopeia da falta de autoestima. Vexan as peripecias de Póstumo Leonato, un home que todo o tivo e todo o perdeu valéndose exclusivamente dos seus méritos. Alá se vai, Póstumo Leonato dando vergoña. A verdade é que está pasando un mal momento. Ben, Póstumo Leonato pertence a varias categorías das que falei ao longo desta conferencia, pero, nomeadamente, pertence á categoría de necio. E non o digo polos 7 erros que cometeu, senón que depois de cometelos, en vez de recoñecelos, o que fai é acusar a súa esposa Imoxenia, que é unha vítima inocente da súa necidade. E a él non lle chega con acusar a súa esposa Imoxenia, senón que fai extensiva a acusación a todas as mulleres do mundo, non? Que barbaridade, que trastorno, que persistencia do pensamento patriarcal. A quen se lle ocorre atacar dese modo ao 52% do mercado hipotético? Eso non o faría ningún empresario que estivese no control da súa conciencia. Ben, o que acabamos de ver é unha escena de autodestrucción que son frecuentes na obra de Shakespeare. Personaxes que o teñen todo e que se precipitan ao vacío. Isto, pois, eu que sei, Hamlet, Otelo, Macbeth, Ricardo III, que nos podería levar a sospeitar que o Shakespeare é un autor pesimista. Mais nada disso, porque el, o maior coñecedor, o maior espeleólogo do laberinto interior do ser humano, compensa estas historias de autodestrucción con historias de redención, personaxes que están apañados polo lameiro pestilente, material ou moral, e que, en vez de deixarse afondar, buscan a luz e loitan contra o seu destino e tentan recuperar a súa dignidade como seres humanos. As obras de redención, obras como O conto de inverno, A tempestade, O soño dunha noite de verán, en xeral todo o teatro climático de Shakespeare, é teatro de redención. E tamén se estuda nas facultades de economía. Unha das escenas máis coñecidas é a que se chama O prostíbulo de Mitilene, que é un burdel que está pasando un mal momento debido á baixa calidade do produto que ofrecen, é que, en vez de deixarse arrastrar, como digo, pois tentan recuperar a súa dignidade como empresa. Esta escena está na obra da que xa comentamos algo, a obra peor, tal vez a peor obra de Shakespeare, e a mellor ignorada, que se titula Pericles, príncipe de Tiro. Entón, para que non vos vaiades co sabor amargo da necedade de Póstumo Leonato, imos ver esta escena de redención, e por se alguén non se lembra moi ben do argumento de Pericles, príncipe de Tiro, ou non se lembra en absoluto, eu vou facer un pequeno resumo con unha vontade informativa, que é atrevimento pola miña parte. Eu fago isto se me dan permiso os señores artistas, non? Estes magníficos actores, que é atrevimento pola miña parte, co voso permiso.
porque eu non son artista, eu son apenas un simple, como decir, un simple erudito. Que acontece en Pericles, príncipe de Tiro? A acción comeza en Antioquía. Ali reina o rei Antíoco rodeado do amor do seu povo. Antíoco casa cunha muller belísima que morre no parto dunha filla que triplicaba a mai en beleza. Trastornado, Antíoco non quer casar máis e consólase contemplando a beleza da súa neniña. E pouco a pouco as tenruras de pai vanse convertendo en finezas de amante. E chegan a gozar tanto o corpo un do outro que chegan a pensar que aquilo que fan na ardente escuridade do cuarto trátase de algo virtuoso. Mas hai un momento en que algo ameaza esta felicidade familiar monoparental. Resulta que a princesa chega á sazón da idade, cumpre 15 anos e debe dispoñerse para receber príncipes pretendentes que procuran nela unha esposa e unha compañeira para os xogos de cama. Antíoco non quer perder a súa filla e amante, entón concibe unha astucia para retela. O pretendente que a queira levar terá antes que desentrañar o significado dun enigma. Se o logra, casará con ela, mas se fracasa, cortaránlle a cabeza e a súa cabeza rolará. Foron chegando pretendentes e foron rolando cabezas e dali a pouco, como as colocaban na porta principal da cidade de Antioquía, parecía unha piñoca de uvas xigantes, repugnantes e sanguinolentas. Aquela visión... É que me emociono. Aquela visión horrorosa disuadiu a algúns pretendentes que deron volta, non así ao noso heroi, Pericles, príncipe de Tiro, que entrou na cidade con pé firme ignorando aquela visión horrorosa. Chegou ao salón nobre. Ali diante de toda a aristocracia da Siria, a princesa, belísima e trémula, tendeulle un papel no que estaba escrito o enigma. Pericles leu e ficou conxelado. O enigma decía: non son unha serpente, mais comín da mesma carne que comeu a miña nai. Procuraba o amor dun amante e topei ese amor no meu pai. O significado era claro como o día, mas Pericles non o podía dicir en voz alta porque sería acusado de inxuria e a súa cabeza rolaría. Entón a astucia dictoulle a idea de pedir unhas horas para reflexionar sobre o significado do enigma. Concederonlla e aproveitou esas horas o noso heroi para fuxir. Cando a noticia de que tiña fuxido chegou a ouvidos de Antíoco, este montou en cólera e fixo chamar a Teilar, un sicario francés ao seu servicio, que xa coñecemos da primeira parte da demostración cando falábamos da pequena empresa. Teilar, confiamos en ti. Si, era esta escena, lembranse, non? Príncipe de Tiro e queremos que... Eu creo que non paga a pena vela de novo porque xa a vimos, parece, e continuamos. Mira, non fai falta seguir. Eu nunca pregunto nada, señor. Basta! O público será ignorante, pero non é parvo. E a escena xa a viron, así que, co vosso permiso, vou continuar co meu relato. Pode ser? Agradecidísimo. Pericles voltou a Tiro e... Sí, claro, claro. Pericles chega a Tiro e é aconsellado polos anciáns do Consello que prudentemente recomendanlle abandonar a cidade e facer un ano sabático para evitar a ira da poderosa Antioquía. E o noso heroi fuxe nun barco que vai cargado con carne, fruta, aceite, viño e trigo suficiente para un ano. Leva 20 soldados da flor de Tiro, os mellores mariñeiros e 2 restras enteiras de remeiros. E alá se vai o barco de Pericles por un Mediterráneo en calma, empurrado por un vento bonanzoso, ata que o vento levaos á famosa cidade de Tarso. Tarso! A infeliz Tarso. Tarso levaba 10 anos arrodeado por un poderoso inimigo, unha potencia veciña, e a fame, a sede, as privacións e as doenzas eran a única riqueza do pobo de Tarso. Cando o barco de Pericles enfilou a bocana do porto, viron que cara a eles viña un cardume, un enxame de seres miserentos
entre os que viñan confundidos a propia familia real de Tarso. Conmovido por aquel patético espectáculo, Pericles entregoulle todo canto levaba no barco e continuou a súa singradura, lixeiro de equipaxe, deixando para sempre aos tarsianos perpetuamente agradecidos. A noticia da boa acción de Pericles correu os portos do Mediterráneo e chegou a ouvidos de Tailar. Mas cando o sicario se presentou no porto de Tarso, había moito tempo que o noso heroi ía na volta do mar. Nada! E o mar armouse en ondas e en tempestades e brincaba co barquiño de Pericles como se o barquiño de Pericles fose a casca dunha noz. Xogaba como xoga o gato preguiceiro co miserento rato no fallado. E cando o mar se afartou daquel xogo infantil, abreu a súa grande boca salgada nun bocexo de aborrecimento e papou o barco de Pericles. O príncipe sentiu que ía pro fondo alastrado pola armadura que herdara do seu pai, unha armadura que el estimaba quase tanto como a vida. Cando senteu que tocaba a fondo, safou do peso da armadura e voltou para a superficie co tempo xusto de chegar a encher os pulmóns de ar e desmaiarse pola fatiga. E o mar levouno a un lado e a outro e conduciuno para un lado e para outro e levouno ata que finalmente o mar cuspiuno nas areas da praia dun país descoñecido. Ali acordouno o canto alegre dos mariñeiros que na praia practicaban a arte de pesca da rapeta. Hey, look! Hey! Here, it's a sargo! Oh, it's a good fish. Yes! A rapeta é unha arte que consiste en largar un longo aparello desde un ponto da praia, valéndose dunha pequena embarcación, unha dorna ou gamela, e describendo un arco, unha media lúa, chegar a outro punto da praia, e dali, desde os dous puntos, puxábase polo aparello, moitas veces coa axuda de animais de tiro. E o peixe viña... O peixe viña entremado no cope da repeta. Naquela ocasión, ademais do peixe, tamén veu a armadura de Pericles. Os mariñeiros dixéronlle que se topaba no país de Pentápole, que era gobernado polo bo rei Simonides. Este rei tiña unha filla, Taísa, belísima, que acababa de chegar á sazón da idade e contaba, por tanto, con 15 anos. Por esta razón, casualmente, aquel fin de semana na capital do reino, celebrábase un torneo para disputar a mau da princesa ao que viñan cabaleiros de todo o mundo. Viñeron do Épiro, da Tracia, da Macedonia, os virtuosos galáns de Capadocia, os escuros príncipes do deserto de Bitinia, os de Susa, Petra e Palmira, que parecen tres tías da aldea, pero son famosas cidades do deserto de Siria. De Ouagadougou chegou o príncipe dos Burkiná coa súa armadura de ouro. Viñeron os xenízaros de Estitia e os cabaleiros tártaros de Bayacceto, inventores do stick tartar debaixo da montura suada dos seus cabalos. Chegou palidísimo o príncipe de Ibernia. Viñeron os fachendosos galos e os intrigantes vénetos. Questo è un torneo di merda. Tamén viñeron algúns príncipes de menor importancia, como o de Armenia, Bactriana, Cirenaica, Moldavia, Iliria, Montenegro, Galaecia. Pericles decidiu probar sorte e presentouse na arena do torneo. Ali, os espectadores, cando o viron coa súa armadura enferruxada e chea de argazo, ríronse del, mas houve outros que non, que o apoiaron e dicían: o cabaleiro pobre, ai, o cabaleiro pobre. Contra todo prognóstico, Pericles resultou vencedor do torneo, gañou a flor do torneo a mau da princesa e coa súa galanura o corazón de Taísa. E celebráronse as bodas e foron grandes as festas en Pentápoles e fíxose novo o vello corazón do bo rei Simonides. O pobo victoreaba os noivos polas rúas, berraban: viva a princesa Taísa! ¡Viva princesa Taísa!
Viva o cabaleiro pobre! Viva o cabaleiro podre! E cuando maior era a alegría da celebración, chegaron noticias de Tiro que contribuíron a aumentar a euforía. Resulta que Antíoco, o rei de Antioquía, e Tailar, o sicario francés ao seu servizo, que tanto procuraran o fin do noso heroi, acababan de morrer os dous da mesma peste. ¡Ah, qué peste! ¡Ah, sacre bleu! Pericles podía tornar a Tiro e levou consigo a princesa Taísa para reinar. E en canto o barco de Pericles abandonou a Angra de Pentápole, o mar recoñeceu ao seu antigo compañeiro de xogos e armouse novamente en ondas e tempestades. Do norte viña asubiando un vento xiado que traía no seu ventre as nubes grises preñadas de tormenta. A tempestade estalaba arredor do navío con grande aparello eléctrico. A princesa Taísa gritaba horrorizada por aquel espectáculo da natureza. E, como xa viña preñada de Pentápole, púxose a parir no medio do escumallo. Parecía que a natureza reunira todas as súas forzas. E cando as augas parideiras de Taísa tocaron a espuma da crista das ondas, repentinamente a tormenta cesou. O mar ficou plano como unha lámina. En aquel silencio sentiuse o pranto dunha criatura que acababa de nacer. E Taísa, a súa nai, despois do esforzo do parto, acababa de morrer. Taísa foi depositada no mar nunha sinxela ceremonia fúnebre e a criatura, que era unha meniña de rara beleza, foi levada aos brazos do seu pai, Pericles, que lle impuxo o nome de Mariña en lembranza do lugar infausto do seu nascimento. E como non quería que a súa filla pasase os perigos aos que el parecía destinado, decidiu levala a Tarso, a que lle criasen no Palacio Real de Tarso a propia familia real que tan obrigados estaban con Pericles. E despois foise navegando tristemente pro oeste e nunca soubemos máis do infortunado príncipe. Mariña foi medrando en Tarso, e medraba en fermosura, en xentileza, en intelixencia, en discreción, en graza. Medraba nas artes de danzar e de cantar, e nas artes de fiar, de coser e de bordar. E en todas estas artes, Mariña sobranceaba a princesiña de Tarso. Isto fixo que nacese a flor do odio no corazón da raíña Dionisa. Cando as dúas princesiñas medraron e chegaron á sazón da idade, Mariña, sin querer, deixaba a princesiña de Tarso sin pretendentes. E isto fixo que rebordase o vaso do odio no corazón da raíña Dionisa, que mandou chamar a Leonino, un sicario, un asasino profesional, ao que lle encomendou a morte de Mariña. Leonino estudou os hábitos da víctima e, depois desto, unha mañán seguiuna no seu paseo matinal pola praia e xusto no momento no que Leonino estaba a piques de apuñalar a Mariña, nese instante apareceron uns piratas españois. Os piratas ao mando do capitán Valdés, o capitán do galeón o Tigre. Sí, está así literalmente na obra. Valdés matou a Leonino, o que foi aproveitado por Mariña para fuxir pola praia perseguida polos piratas, e xusto cando estaba a piques de chegar ao promontorio, os piratas apañárona e nunha pequena embarcación levarona para o galeón. Os piratas ían transidos ao contemplar a rara beleza de Mariña, que fixo
brotar no fondo dos seus rudes e sinxelos corazóns ao louco proxecto de violala. Mas Valdés, que era un líder con carisma, estorbóullelo e díxolles: é mellor guardarlle o Virgo, así poderemos vendela máis cara no mercado de escravas. E así é como chegamos ao prostíbulo de Mitilene, que era onde queríamos chegar. Sí, son excelentes. Lembran do prostíbulo de Mitilene, que estaba unha empresa que pasaba unhas dificultades pola crise e que quería recuperar a súa antiga dignidade. Entón, eles decidiron mandar un enviado plenipotenciario para que encontrase no mercado de escravas unha moza que lle devolvese ao burdel o prestixio perdido. Cando chegou ali, o enviado do prostíbulo encontrou unha rapariga que respondía ao perfil profesional exixido. Hostia, que chavala! Era a Mariña. Pagaron por ela 1000 cequins, unha forte cantidade, un investimento que deixaba o futuro do prostíbulo nas mans de Mariña. É dicir, por decirlo de alguna maneira, nas mans da virtuosa Mariña. Correuse por toda a cidade a noticia de que había unha nova estrela no burdel de Mitilene e ao grito deste chamado, como en Santa Romaría, chegaron os putañeiros máis insignes da cidade, que ao chegar ao prostíbulo e topárense coa fé, coa graza, coa discreción, coa intelixencia, coa elocuencia e coa rara beleza de Mariña, que fixo o milagre de converter a aqueles puteiros encalecidos en homes temerosos de Deus. Aquí vemos como en algunhas ocasións a persoa que está destinada a refrotar a empresa o que fai é precipitar a súa ruína e desaparición, que nos lembra actualmente o caso Bankia. O eco de este milagre chegou a ouvidos do gobernador de Mitilene e foi ao prostíbulo sin que ninguén lle ensinase o camiño, porque o coñecía de outras veces. Ali comprou a liberdade de Mariña, que se decía así, levala de estar escravizada no burdel para a súa casa, chamábase comprar a liberdade, non era devolverlla. Tivo que pagar apenas 500 cequins, a mitade, porque Mariña perdera valoración debido a que non funcionara no rol que lle tiñan destinado. E o gobernador de Mitilene levou a Mariña para a casa, prohibiu a práctica do proxenetismo e da prostitución, mandou derrubar os barrios de tolerancia e encheu as cadeas de madamas, puteiros, chulos, prostitutas e palanganeiros. E desde aquel día as leis de Mitilene fixéronse calcando os principios morais da virtuosa Mariña. Que quixo dicirnos William Shakespeare con todo isto? Pois, home, eu penso que pode ser que... Non, tranquilo, é unha pregunta retórica ao público, non ten que responder. Mellor. Debemos considerar que Pericles, príncipe de Tiro, é unha historia periclitada e anticuada que non nos pode aportar nada no século XXI, ou, polo contrario, creemos que contén temas e asuntos que poden ser de interés para nós como cidadás e cidadáns do século XXI. Eu son partidario da segunda opción, porque, na miña opinión bastante autorizada, o tema central de Pericles, príncipe de Tiro, é que se os caprichos ou as conviccións morais dun gobernante influen nas leis, isto pode prexudicar a algún sector económico e beneficiar a outro.
no exemplo que vimos, prexudica ao sector do comercio sexual e beneficia ao sector do comercio de cadeas, terrollos, reixas e patíbulos. Entón, atopámonos cun sector arruinado e aquí entraríamos nun tema moi tratado na obra de Shakespeare, que é o que se chama desde os anos 80 a reconversión, que é como lograr reubicar a este sector económico. Mas eu penso que por esta noite xa tivestes dabondo, en fin, aí tendes unha bibliografía para ampliar os vosos coñecementos. Só informar que a semana próxima, a pedido da Federación de Empresarios da provincia de Ourense, imos repetir esta mesma conferencia, máis ou menos, o que viron aquí con unha pequena variación no título, vaise titular Shakespeare para magnates. Temos tamén unha versión de 30 minutos para as escolas infantís que se chama Shakespeare para inocentes e traballamos sobre unha versión para ofrecerlle a esa mocedade que vai de botellón e de marcha, ofrecerlle unha alternativa cultural que se vai titular Shakespeare para inconscientes. E deste modo nós queremos servir aos distintos sectores da nosa sociedade galega que poden encontrar solucións ou, cando menos, alivio nas palabras de William Shakespeare, o bardo de Stratford. Todos ao lembrar que a semana que ven tamén presento na libraría Tasco o meu libro O turismo sexual nas comedias de ambiente mediterráneo, que me edita Tour Galicia. E con isto penso que xa estamos para os actores. Moi ben, pois ímonos. Grazas. Eu quería pedir, con permiso do señor profesor, o señor ponente, o erudito, experto, verdade, pois quería facer un homenaxe, se non é moito pedir, é moi breve. Pero eu desto non sei nada, verdade, é unha sorpresa para mí. Bueno, pero claro, non saberá desto, non? É breve, entón. É breve, sí, é breve. Moi ben, pois pouco tempo. Pois non podemos abusar moito máis da paciencia do público. Vamos a... Eu conto que a paciencia do público, que, bueno, xa ten aturado bastante, xa só por iso merecían que devolvesen o precio da entrada, pero non vai ser así, non conte. Ben, que aquera caso, o que eu quería era rendir o que nós queremos da Compañía Nacional de Teatro Clásico, Mofa e Befa, era rendir unha sentida homenaxe a este teatreiro de teatreiros, verdade, que estamos conmemorando este ano, non sei se conmemoramos que morreu ou que naceu, pero é tanto tempo, ao fin e ao cabo, hai tanto tempo que é máis que ten, verdade? Quen quixera botar unha coroa chegaba tarde, para o regalo do bautizo tamén, que non hai... Bueno, non hai problema por aí. Entón queríamos rendir unha homenaxe un pouco en nome e representación de todos os teatreiros e teatreiras, por suposto, estamos que non queremos excluir as teatreiras, por Dios, faltaría máis, as teatreiras tamén, os teatreiros e as teatreiras galegos e galegas e de España e do mundo mesmo, non? Unha homenaxe, como digo, a este grandísimo teatreiro de teatreiros que era Don William Shakespeare. O gordo de Stratford. Non, o bardo de Stratford. Non, el era gordo, pero non lle chamaban gordo, que el tiña bastante mala hostia. Non había curioso chamarte gordo. Non, era o bardo. Non sei por que era. Chamaban yo bardo e xa está. Tamén lle chamaban o cisne do Avon, porque o Avon era o río que pasaba por Stratford na época de Shakespeare, que creo que ainda pasa por ali. El se nacese... Non aplaudan, que non... Xa non vai tanto frío como para Pablo. Pois, el se nacese en Ourense, por poñer un caso, non sei, que Shakespeare nacese en Ourense, pois chamaríanlle
o cisne do Miño, por poñer un caso, se que hai cisnes no Miño que a min tanto me ten, porque a min o cisne tampouco é un paxaro que me aquele gran cousa. Vexo que ten moito pescozo. A min dame un pito de corral e deixete de cisnes, que é cisne. Por favor, podemos tirar. Sí, perdón. Enguedelleme un pouco co cisne, non me digas por qué. Ben, o caso é que imos rendir esta homenaxe que eu penso que vai ser unha homenaxe que sería moi do agrado do bardo de Estrazo se poidese estar hoxe aquí. Bueno, se poidese estar hoxe aquí, o que sería de moito agrado era poder estar hoxe aquí, non? Pero o caso quero dicir que sería moi do seu agrado porque esta é unha repichoca popular, verdad? Unha cantarliña popular moi propia do que sería o seu público, xentes como a nós, ignorantes como a nós. Ti es necio, perdona. Sí, bueno, é verdade, non. Eu son necio, pero entre ignorantes ben podo pasar por ignorante tamén, non? Vale. Bueno, pues ben, vamos logo con esa cantareliña, moi breve, a saúde, perdón, non, a saúde non pode ser, a memoria, porque a saúde xa, verdade? A memoria de Don William Shakespeare, imos aló. Non sei que terá o Shakespeare, non sei que o Shakespeare ten, non sei que terá o Shakespeare, que todo lle quere ten, que todo lle quere ten, que todo lle quere ten, non sei que terá o Shakespeare, non sei que o Shakespeare ten, que terá!